Ola, eu son Carolina, recentemente creei a axencia de comunicación Amasa, Comunicación Artesanal, que é unha axencia de comunicación digital principalmente, conectada cos valores da artesanía. Escollín o coworking da Proa en Ames porque, a verdad é que necesitaba un espacio onde poder desenvolver o meu traballo, o meu proxecto, por cercanía e tamén porque está moi ben equipado, interesei moito por el, e nada, agradecida de que estar traballando aquí e de que me escolleran para traballar aquí. Do que máis me gusta do meu traballo en Amasa é a conexión co cliente, entender e preguntar o que necesita para despois poderlo transmitir a nivel de comunicación nos proxectos, que na moi grande parte son online, gestión de redes sociales, páxinas web, etc. Pero moitas veces tamén se nos piden deseño gráfico, deseños, campañas de comunicación offline, que tamén agradecemos facer e que tamén nos gusta moito, e é moito esa conexión co cliente e tamén a parte creativa, a parte de pensar como podemos facer para mellorar o que está facendo en materia de comunicación ao cliente e darlle un push que lle din en comunicación. O libro que me gustaría recomendar é Tu atención, por favor, que é un libro moi pequeniño, moi sinxelo de ler, pero que a verdade que foi moi revelador porque trata un pouco sobre como actualmente os profesionais da comunicación témonos que enfrentar a conseguir a atención nun mundo tan saturado de información. Entonces, como tanto como nós podemos traballar para facelo mellor, como tamén se a quere ler outra persona que non se dedica a comunicación, tamén é unha forma de autoxestionar o consumo de contidos. Entón, parece moi interesante nese aspecto, e xa está.